mundo galego. Agora fala o castrapo e vos un chulo de medo. Agora fala o castrapo e vos un chulo de medo. Xa vimos a infancia de Ana Quiro en Castañeda, neta de labregos e filla de garda civil. Veranse en Castañeda e invernos en Barcelona. E así prendeu nela a música. Con trangalladas, douche cun toco. Tiven a sorte de que, cando eu empezaba, pois, en principio, meus pais non me deixaban cantar, porque, claro, imaginádevos, un militar, a súa filla artista, mi madriña, que toleada. Pero, despois, enseguida, se deron conta de que o meu era vocacional totalmente, e que o que quere ser malo é igual fregando nos platos que cantando nun palco, ou non? A Ana Quiro adolescente era unha moza na Barcelona dos anos 60, que comezou cantando por afección na radio. Aquela Barcelona estaba chea de oportunidades para a música e tamén pro amor. En Málaga lo he comprado y en Málaga he de vivir. Allá en Marbella y en Torremolinos. Tiven a miña filla aos 20 e cando tiña a nena 3 anos, máis ou menos, o matrimonio non iba ben. Eu sabía que tiña que empezar a buscarme a vida traballando para manter a miña filla, porque tiña claro que se me separaba a nena iba a continuar comigo. Cando yo dixen a miña nai que me iba a separar, recordo que a reacción dela foi: prefiro verte morta debaixo dun camión que separada e que me fagas baixar a cabeza de vergonza. Porque daquela que non se separaba ninguén, pero eu conseguín a custodia da miña filla, continuei traballando para ela e criei eu sola. El verte valle sin alma. Ana Quiro conseguiu separarse, sacou o carné de artista, comezou a mandar fotos aos representantes e un dos primeiros que lle axudou foi este, José Guardiola. E chegaron os primeiros contratos, pero non era suficiente. Recordo que un ano, en xaneiro, en febreiro, máis ou menos, non tiña aínda nada para traballar no verán, non tiña ningunha gala para facer no verán. Entón dixen eu, non podo manter unha filla, unha chica de servicio fixa na casa, teño que facer algo para traballar no que sexa. E daquela fun a unhas reunións que facían de xabóns americanos que se chamaba Bestline e vendín os xabóns hasta que empezaron a sair as galas. Yo sé que sí, yo sé que sí, te puedo enamorar, con solo hablar conseguiré hacerte suspirar. Esta actuación é nas Galas del Sábado, en Televisión Española no ano 1968. Ana Quiro tiña 26 anos e as cousas ían mellor, pero o traballo comezaba a superala. Eu recordo un momento que viña dunha romería conducindo, iba cara a casa, estaba tan abatida, estaba saturada de traballar tanto e a idea de deixar ir o coche por un terraplén abaixo e matarme. Por sorte, pensei na miña filla que estaba dormindo na casa tranquiliña e agardando por mí. Decidín continuar na carretera e non facer esa burrada que non era máis que unha burrada. Nos momentos difíciles da miña vida, señoras e señores, eu tuve momentos moi difíciles, tuve que criar unha filla sola, tuve que loitar moitísimo, facer moitísimas galas para chegar a onde estou e, sobre todo, facer moitos kilómetros. Pois o meu pano de lágrimas sempre, nos momentos difíciles, foi a miña prima Mercedes. Ser artista e sacar adiante a súa filla nos 60 e nos 70 marcou tanto a súa vida e a súa carreira que nai e filla xa sempre foron inseparables. Moi ilusionada porque, ademais, vai ser a primeira vez nun disco meu que vai intervir a miña filla María. Bruxas e meigas, meigas e bruxas, ti fuxe delas e as vestir, que si che botan un almeigallo, pra sempre quedas a velas vir, con o pescozo unha vaca loura. Realmente eu traballo, loito e vivo pola familia. O que pasa que precisamente o traballo que me fai loitar por esa familia é o que me separa moitas veces dela, porque por estar traballando non poido estar nun santo, nun cumpleanos, nun día, por exemplo, de fin de ano ou de Nadal. Bueno, Nadal sí, porque nunca quero coller traballo nesas datas, son as únicas fechas que paso con eles normalmente.